Pandereteira. Non digas pandereteira. Imos por partes. Isto é un pandeiro. O pandeiro. Outra forma de chamar yoku. E isto é unha pandeira. Un pandeiro máis pequeno. De pandeira ven pandeireta. Así que a muller que toca a pandeireta é unha pandeireteira. Nin pandereteira, nin pandeireiteira. En cousas raras desas. Pandeireteira. Pandeireteira. E nós xa temos tres pandeireteiras universais. Non hai fronteiras, tan xugueiras. Digo cho eu.